Xente, aquí estamos un día máis con este novo episodio, capítulo desta serie do mes da ciencia contada en galego, no que xa sabedes de luns a venres a través da ferramenta do IGTV da miña conta de Instagram. Estamos a trasladar, xa case rematando esta terceira semana, agardamos que poidamos facer un mes enteiro de novembro, este mes por excelencia da ciencia. Eses fíos que recollín no momento da miña conta de Twitter e de no Linktree da miña biografía e a tu paredes o a ligazón a miña conta de Twitter, o momento é Ciencia Contada en Galego. Tedes todos os fíos que fun trasladando a estes a estas pequenas pílulas ou pílulas un pouco grandiñas no IGTV, das entradas máis vistas, máis lidas, con artigos máis vistos, máis lidos, con maior impacto, maior número de visitas, de lectores ou comentarios que fun recebendo dende 2013, cando comecei a escrever o meu blog en castelán, Una bióloga na cocina. Que xa sabedes que o xeito un pouco amador, pero con moita paixón, con moita ilusión, moita motivación que teño dende esta pequena xenliña e como pequeno grado de area para dar apoio, pulo a toda esa grande laboura que están a facer para promover, difundir, divulgar a ciencia que se conta, se escreve, se lee e se divulga en galego por parte das bibliotecas e en outros casos como organismos, institucións, asociacións ou organizacións. Xa na semana pasada, Semana da Ciencia, no Día da Ciencia, próximamente no Noite dos Investigadores, pois difunden e divulgan a ciencia máis profesional ou técnica que se leva a cabo nas institucións públicas, nos centros de investigación ou nos organismos públicos de investigación ou nos laboratorios públicos e privados, a ciencia cotiá que observamos día a día pero que descoñecémola ou non somos quen de ollala directamente ou a que podemos aprender ou que nos poden ensinar nos centros de ensino, non? E que xa sabedes que cada día facemos un capítulo correspondente a unha desas entradas que se completamos o mes, pois serían as 21 entradas ou o top 21 de entradas máis vistas, máis lidas do meu blog ao longo destes 7 anos. E hoxe toca o episodio 14, a 14ª ou a entrada número 14 máis vista, máis lida ou con maior impacto, que dediqueille a esa parte tan cacarexada en moitos programas tipo Masterchef ou Top Chef ou estes programas de cociñeiros, que forma parte desa nouvelle cuisine ou cociña molecular, que non son outras máis que estar na comestible, pero en sinoulai vedela as escumas ou aires comestibles, que non son máis que emulsións, ao igual que as frases a punto de neve, que é a emulsión máis semellante que hai a nivel alimentario, e a manteiga, que tamén é unha emulsión, ao igual que o leito. O leite é unha emulsión de auga, de graxa en auga, e a manteiga de auga en graxa. Pois ben, a usar esas escumas, ao igual que as claras a punto de neve, son emulsións onde hai un aire que se atopa nunha interfase cunha fase dispersa que ven sendo o alimento que dá lugar a esa escuma ou a ese aire, non? Cando esa fase dispersa é un pouco máis concentrada, ou se atopa un pouco máis concentrada, ou é un pouco máis densa, en lugar de falar de escumas, falamos de mousse ou mousses. E se está un pouco máis diluída ou non é tan densa, é un pouco máis líquida, xa estamos a falar dunha, non dunha espuma, senón dunha preve, dun mollo ou dunha salsa. E no caso dos aires, tamén é os aires comestibles, entendámolo, pois tamén son unha emulsión, só que neste caso a proporción nese triplete de aire interfase máis fase dispersa do alimento, o aire ten unha maior proporción e por iso dá lugar a eses aires, nunca mellor dito. E como se fai? Como se consegue? Pois por medio dunha batedoira ou dun vaso batedor e pola presenza de dúas asas batedoras como estas, ollade aí, vedes que teñen un xeito no que ao xirar ou rotar pois van a facer que se introduza no alimento un maior contido de burbullas, reducindo con isto
a interfaz en ese triplete que se xerese aire, que é un pouquinho máis complicado de facer, de conseguir e mantelo sobre todo no tempo que as escumas, que non sei se vistes en algún tipo destes programas, as escumas podense facer dun xeito moi sinxelo, un pouco así sofisticado, con os sifóns, estes aparellos que son un cilindro de aceiro que contén na parte superior, na tampa, pois unha zona onde se dispón a cápsula ou co aire comprimido, que suele ser CO2 ou NO2, hai unha válvula de apertura e de feche e logo a zona onde sae esa escuma que pode dar lugar a esas escumas dos pratos ou as que logo dan lugar aos biscoitos feitos no microondas. Sinalo ali porque ali teño o microondas. Pois ben, neste caso, sempre ollastes que cando poñen o líquido co que van a facer a escuma no interior do sifón, pechan o sifón, collen a carga co CO2 ou co NO2, dispoñen no seu lugar, enroscana ou xírana, fan que se abra, que se libere cara ao interior dese líquido ese gas, axitan fortemente cara abaixo o sifón, con isto que conseguen hai dúas cousas. Unha, que ese gas que é liberado desa cápsula onde está comprimido se disperse mellor no alimento, e dúas, cando abren a válvula para que saia do buraquiño a escuma, pode sair máis facilmente. Este procedimento é moito máis complexo de explicar, pero como non dispoño dun sifón, pois non me lo podo ensinar gráficamente, nem podo poñervos unha imaxe ilustrativa ao respecto. E despois o que fan é que, grazas a unha lei físico-química, que é a lei de Boyle e Mariotte, pois sae dese buraquiño esa espuma por esa relación de interfase entre o aire e máis introducido NO2 ou CO2 e máis a fase dispersa do líquido, non? E dicirvos tamén que no caso das que non xa me esquecía que tamén hai ciencia detrás, no caso das cousas batedoras, cando reducían esa interfase, o que facían tamén era que se dera lugar ao que se coñece como as reglas de plató, que non sei se alguna vez xa estes pompas de xabón, cando xuntan dúas ou tres ou catro, teñen como unha xeometría cando se adiren unhas ás outras, como moi particular, non? Como que no espazo se dispoñen dun xeito particular ou moi específico, pois seguindo estas regras matemáticas de plató, do mesmo xeito que ocorre nos aires. Así que nas escumas temos a lei de Boyle-Mariotte que permite que se NO2 e se CO2 dé lugar ás escumas no sifón por axitación forte cara abaixo, e nos aires, grazas as batedoras, a batedoira ou brazo batedor, temos as regras de plató para que esas burbullas pues dispoñase no espazo axeitadamente. E dicirvos que, se antes comentábamos que os aires eran máis difíciles de manter e de facer que as escumas, en realidade, para facer unha boa escuma ou un bo aire, temos que empregar de partida un alimento que conteña unha boa concentración ou un bo contido de proteínas. No caso dos aires, a veces empregase, engádese ou acrescéntase lecitina, que é unha proteína como aditivo para favorecer esa maior formación de burbullas. Graxas, que os alimentos con un maior contido de graxas van dar lugar ata un 10% maior de estabilidade a esa escuma con respecto a outros alimentos que non teñan tantas graxas. Por suposto, tamén o veríades en outros programas, calquera espesante como o agar-agar, a xantana, a gomaguar ou a xelatina ou semellantes. Ata aquí estaría o vídeo por hoxe. Por desgraza non podo ensinarvos un biscoito feito no microondas nen unha escuma con un sifón, pero estaremos atentos a canle do Cociñando Conciencia, porque en algún momento, que antes sabe, aparecerá por aí algún vídeo facendo unha boa escuma co seu bo sifón. Nada, deixo o vídeo por hoxe ata aquí. Vémonos no próximo. Deicalo a todos.